supoño que estarán cabreadas, moi cabreadas, porque con vostedes non contan para a moción de censura da Deputación, porque a vostedes non lle contaron, non lle consultaron. Pero é que vostede non pinta nada no proceso. Deberían saber os veciños que vostede non pinta nada. Os da Diputación van por libre. Aquí só hai un concelleiro implicado no tema, que outro día foi moi prudente no seu discurso, que foi o señor Puga, que tamén estaba no allo. Pero os da Diputación vanlle por libre. Por libre. O señor Seara non lle parece mal o tema. A quen lle parece mal é a Natalia, porque aquí o que estábamos a falar era de mudar as cousas no Concello de Ourense e darlle a alcaldía ao Partido Socialista. Que lle parece? Pero claro, como vostedes son o exército de Pancho Villa, o Partido Socialista e o exército de Pancho Villa pasan de vostedes olímpicamente e se poñen a negociar a espaldas súas. Vostede outro día, doña María, fixenos un relatorio de todos os cargos orgánicos que ten nos que participa dentro do seu partido. Pero non a chamaron para os restaurantes, bares e lugares onde negociaron a moción de censura. A vostede non a chamaron. Era verán 2024 e Fran viña de comer e unha comida de curro para negociar unhas cousas con xente descoñecida, según din as malas linguas. Estou convencido de que vostede seguramente non iría. Ninguna das tres irían. Estou convencido que queren outra cosa diferente, pero están atrapadas nesa posición. Una mujer atrapada por su pasado. ¡Suéltame, pasado! Están atrapadas, están intentando botarnos a culpa ao Partido Popular. Yo diría aquello que recoge el refranero español: consejos vendo y para mí no tengo. E mentras Jácome ríese de todos nós. Eso é así de sencillo. Llamada a la cuestión. Señor Araujo, o da moción de censura na Deputación non cola. Non cola. Vostedes son os tontos útiles de Jácome, utilízaos como quere, cando quere, e ainda por encima, que é o máis triste do asunto, é que se ríe de vostedes. Non, ríese de vostedes. Creo que o meu compañeiro outro día fixe unha explicación absolutamente veraz e creo que moi clarificadora de a que xogamos uns e a que xogan vostedes. Sigan así, que van a pasar a irrelevancia institucional. Na política xa empezan a estar e acabarán estando na irrelevancia institucional. Non se preocupen. Miren, señores do Partido Popular, a anomalía política que supón Gonzalo Pérez Jácome non empezou cando vostedes o fixeron alcalde por primeira vez. Comezou moito antes, cando pensaban que era un chiquilicuatre e Baltaro sentaba na súa mesa porque lle facía graza. Crearon ao monstro e agora non o poden controlar. E señor Araujo, dígolle unha cousa. Eu considero-me unha persoa afortunada a día de hoxe por estar aquí, pero eu estou orgullosa de que veño dun barrio e tengo máis trabajos que la Barbie. Fun camareira, fun dependente dunha tenda, caixeira de supermercado, teleoperadora e ata limpei nunha cociña, mentre sacaba dereito e logo poñíame a opositar. E a min non me dá medo volver a miña vida normal, porque, señores concelleiros, a política non é unha profesión para parasitar. Hombre, eso no es creíble estadísticamente. É unha función pública que ten principio e que ten fin. O problema que teñen moitos dos que están aquí sentados, señor Araujo, é que só lles importa seguir vivindo disto, dos seus contactos e de comprarse pisiños. Se de paso poden facer algo pola cidade mellor que mellor, pero quen ten cu ten medo, e eu medo non teño ningún. O maior éxito dun político é poder dormir tranquilo polas noites. Llamada a la cuestión. Así que sorte con iso a todos. Gracias. Muchas veces se dice, Alba, como un mérito, es decir, mira qué cantidad de trabajos hice, y dicen una lista enorme de cantidad de trabajos que en su lista laboral, y a veces la gente lo dice pensando que es un mérito, también se puede pensar como un demérito, en el sitio de decir, lo recuerdo una vez, creo que era del BNG, Noa, que es la diputada que está del BNG en el Parlamento, y decía, es que yo tuve 28, dice, a los 28 años ya tuve 19 trabajos distintos, y ahora estoy en el paro, algo así había dicho, y yo, joder, estuviste en 19 sitios y ninguno te ofreció quedarte fijo. O sea, que a veces es tamén un demérito. O sentido de que diga en que traballei é porque eu fun e son unha persoa normal e traballarei do que sexa porque non se me caen los anillos. Claro, vostede non o entende porque quen nace xa coa vida arreglada, pois é moito máis fácil dedicarse á política, claro, así sí. Herda la empresa de papá. Parecería un privilegio. Conoces tú mi vida, ¿no? Conoces tú mi vida. Un libro. Falamos de Me informaron mal, obra magna de Gudinsalvo Ferreira. As malas linguas adxudican a autoría desta obra unha autobiografía do autor, o alcalde de Ourense. O Departamento de Comunicación do Concello afirmou que o alcalde non hace comentarios sobre un libro que se retiró hace años y es apócrifo, y no saben quién lo escribió, aunque se le adjudique a él.
O contacto da editorial que publicou o libro é o número de teléfono de Holper, a tenda de música familiar do alcalde. Ademais, unha consulta en ISBN, a axencia na que constan todos os libros publicados no Estado, revela que o nome da editorial do libro é Pérez Jácome Gonzalo. O alcalde mentiu? Picanme? E non sancro. No libro descubrimos que Gudinsalvo Gonzalo non rematou o instituto, chegando a ser expulsado de Maristas. Nesta época dedicouse a facer o gamberro, tripitir e a bater récords de suspensos. Foi o único entre 130 alumnos que suspendeu todas as asignaturas de primeiro de BUP. Este fracaso, en palabras do autor, é culpa do sistema porque os profesores tiñanlle manía e o modelo educativo era incapaz, pola súa rixidez, de sacar partido a inadaptados como a él. No artigo, dase conta de que o alcalde, desilusionado coa súa vida, decidiu viaxar aos Estados Unidos para estudar sonido nun centro adscrito a unha universidade en New York City. Para poder acceder a este centro tivo que falsificar documentación xa que só tiña o graduado escolar. O centro decepcionouno porque parecía unha academia.